A compostaxe é un sistema de xestión dos biorresiduos, que son os restos de comidas e vexetais que producimos nos nosos fogares. Na Galicia, estes residuos supoñen o 53% de todo o que producimos. Dende a Deputación de Pontevedra, co Plan Revitaliza, o que se pretende é xestionar estes biorresiduos a través da compostaxe e cerca de onde se produce, o que se chama quilómetro cero. E como pode participar a veciñanza? Levando os seus restos orgánicos aos composteiros comunitarios que a Deputación ten instalados na provincia. É conveniente que estes centros estén preto de vivendas ou en espacios de convivencia para facilitar a labor dos veciños en facer as súas achegas. Pero, cales son os pasos para compostar? O primeiro que temos que facer é separar na casa os restos orgánicos, nunha bolsa ou nun cubo, como é no meu caso, tendo en conta de non botar plásticos ou ningún outro elemento que non se poda compostar. Pero que é o que se pode compostar? Podemos compostar carne, peixe, froita, verdura, tanto crudos como cociñados. Incluso podemos botar panos de mesa de papel, sempre que non teñan tinturas. Unha vez que separaches ben os teus restos orgánicos, o único que tes que facer é achegarte ao centro de compostaxe comunitaria que teñas máis preto. Se vos fijades, os centros están compostos de varios módulos, pero solamente vai haber un ou dous que estean abertos. Incluso en moitos veredes un círculo verde que o que indica que é neste módulo onde tedes que facer a vosa achega. Unha vez que esteades aquí, o que tedes que facer é abrir a tapa do módulo que este aberto e botar o voso lixo. Se trouxeches os teus restos nunha bolsa, tira no contedor amarelo que teñas máis preto. Unha vez que botaches os teus restos, o que tes que facer é cubrir con estructurante, que non é máis que madeira triturada dos parques e xardíns do teu concello. Como vedes, nos centros de compostaxe hai estos caixóns ou pode haber sacos onde tedes a disposición este material. O que teríades que facer sería coller máis ou menos a mesma cantidade do que botáchedes e tapar estes residuos. E isto sería todo. Unha vez que a veciñanza fixo a súa parte, as mestras e mestres composteiros nos encargamos de que todo corra correctamente, facendo controis periódicos de temperatura, humidade, aireación e traballando a materia. Ao cabo do tempo temos o resultado, o compost, que está a disposición da veciñanza no propio centro de compostaxe, aínda que como temos moita demanda e sacamos pouco compost, é conveniente que lle digas ao teu mestre ou mestra composteira que te reserve un pouquiño. O compost ten varias utilizacións e se pode aplicar en calquer tipo de planta. Se o queremos utilizar en horta, teremos que mesturar entre 3 e 4 litros de compost por metro cuadrado de terreo. No caso de que o queiramos utilizar en maceta, teremos que mesturar un 20% de compost co resto de terra e tamén o poderemos utilizar na superficie da maceta. Tamén incluso podemos chegar a facer té de compost e aplicalo regando a nosa planta para nutrila. Xa vedes que sinxelo compostar, apúntate a compostaxe.